Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Poderíamos afirmar sen medo a equivocarnos que a actividade política nestas últimas décadas non destaca precisamente pola sensibilidade nin polo nivel dialéctico dos seus compoñentes. Claro que sempre existen excepcións que adoitan confirmar a regra que desgraciadamente nos asolaga. O persoaxe do que vos quero falar hoxe é unha desas honrosas excepcións, pois en cada ocasión que teño de ler algo da súa pluma, comprobo como ademais da maestría no uso da lengua, Xoán Manuel Casares Gándara posúe unha sensibilidade superior e unha dialéctica que é comparable a daqueles oradores que a primeiros de siglo daban categoría e prestixio que hoxe perderon os hemiciclos. Pois ben, é unha honra para min compartir espazo no Grupo Cultural Nós, a xente do redor, e hoxe poñer voz a algún dos 25 nanorrelatos que Xoán Manuel regálanos no número 17 da nosa revista. Comenzarei polo primeiro, Fusión. O luar ilumina o patio da casa, otorgándolle coa súa potencia un engado especial. Dúas copas de ribeiro achéganse solemnes e decididas ao tempo que as miradas rétanse libidinosas e penetrantes. Non pensan en nada máis. De súpeto, dúas sombras líganse nunha soa sobre o chan de pedra granítica, fidalga e secular. Durante uns minutos, ambos os dous fundíronse nun só, non buscaron nada máis. A ocupación bícame, asalta os meus beizos e invade a miña boca, díxolle ela cunha actitude entre exixente e provocadora. A muller agardaba impaciente e nerviosa unha resposta, mais non sospeitaba que o home era moito máis ambicioso ca ela. Dende o mesmo momento en que se lle achegara, planeaba ocupala enteira, principiando polo seu corazón. O derradeiro tren. Dende o andar número 2 da estación, o home observaba como o tren se afastaba paseniño e sen ningunha piedade. A muller marchaba nel. Era o epílogo do relato que narraba aquilo que pudo ser, pero que endexamais foi. Un capítulo máis da infrahistoria dun ninguén como a vida mesma. Repetíase solobio entre vaguas. Grazas, Xoán Manuel. Os que vos apetezca seguir leendo estes 25 nanorrelatos, non volo perdades porque non ten desperdicio. Grazas de novo, Xoán Manuel.